Ola, somos Martín e Irene e imos falar do cambio climático. Os científicos consideran que o quecemento global é innegable, que a influencia das persoas no sistema climático é clara e que as concentracións de gases de efecto invernadoiro na atmosfera son as máis altas da historia. O cambio climático está provocado principalmente por causas asociadas á actividade humana, pero tamén, nunha moi pequena medida, por causas naturais. De forma natural, existen cambios radicais no planeta Terra debido a modificacións na órbita, na rotación e na inclinación do planeta, ou por eventos extraordinarios naturais como as erupcións volcánicas. Algúns gases da atmosfera, os gases de efecto invernadoiro, reteñen a calor do Sol e impiden que se escape fora. Sen eles, a temperatura promedio da Terra sería inferior a menos 18 graus. Estes gases, algúns, son producidos de forma natural, pero debido á actividade humana, a súa concentración está aumentando na atmosfera. O CO2 é un gas de efecto invernadoiro producido principalmente pola actividade humana e é o responsable do 63% do quecemento global causado polo home. A concentración deste gas na atmosfera aumentou nun 40% respecto aos niveis rexistrados ao comezo da industrialización. As causas do aumento das emisións son diversas. Entre elas encontranse a queima de combustibles fósiles provocada polos procesos industriais, a xeración excesiva de recursos nos que abunda o plástico, o uso excesivo do transporte, que constitúe o 40% das emisións en España, o derroche de enerxía, o desenvolvemento da gandaría, xa que as vacas e as ovellas xeran unha gran cantidade de metano durante a dixestión, o sistema alimentario das persoas, pouco sostible ao estar baseado na gandaría e na agricultura, e a deforestación, xa que as árbores absorben o CO2 da atmosfera, axudándoa a regular o clima. Algúnas das consecuencias que pode traer o cambio climático son, por exemplo, o aumento das temperaturas, xa que os gases contaminantes concéntranse na atmosfera, polo que se produce un quecemento por todo o planeta. Isto facilita moito os procesos de deforestación e desertización. Como podemos observar nesta gráfica, as temperaturas globais foron aumentando co paso dos anos. Todo isto tamén pode producir un montón de crisis alimenticias en lugares nos que non se dan precipitacións. O feito de que as temperaturas aumenten tanto produce que as tormentas sexan menos frecuentes, pero ao mesmo tempo son máis intensas, polo que a gravidade destas, das inundacións que provocan, aumenta bastante. Pola queima acelerada de combustibles fósiles, no Polo Norte prodúcese un quecemento neste lugar, facendo que tamén noutros lugares se produzan moitas olas de calor e tamén máis intensas do normal. A temperatura dos océanos foi aumentando de forma progresiva ao longo dos anos, e ao mesmo tempo no Polo Norte e na Antártida fúndense os glaciares, de forma que moita auga é vertida cara ao mar, aumentando o nivel deste. E crese que alrededor do 2100 o nivel do mar chegará a ser de 0,84 metros en relación á medida tomada antes da industrialización, porque antes de que chegara o cambio climático, basicamente. O aumento do nivel do mar tamén supón un problema moi grande no sentido de que moitas illas pequenas van a desaparecer. Vais a recortar a distancia que ten algunhas cidades cara ao mar. Tamén o aumento da temperatura significa que a disponibilidade de auga non vai ser a mesma a hora de bebera ou de regar con ela. O feito de que a temperatura dos océanos aumenten significa que vai haber moitos máis furacáns, xa que os furacáns son a forma do planeta de distribuir a calor dende as zonas máis quentes ata as zonas máis frías. Tamén moitos ecosistemas van a cambiar por culpa disto, xa que ao haber menos precipitacións, menos temperatura, secas e inundacións,
Pois os ecosistemas vanse adaptar a este clima, de forma de que pode haber cambios nas estacións e outros efeitos relacionados con isto. Tamén se van a extinguir varios animales, xa que todos estes cambios chegan e elimínase os climas que tiñan anteriormente estes animales, de forma que non son capaces de adaptarse aos cambios tan axiña. Por exemplo, o oso polar non vai ser capaz de alcanzar o xeo flotante e vai afogar. E as aves migratorias non van a ser capaces de migrar por culpa dos cambios na temperatura que hai. Algúnas das medidas que podes tomar para intentar frear o cambio climático serían, por exemplo, reciclar e tratar de utilizar máis o transporte público para non ter que utilizar o coche. Tamén desconectar dispositivos que consuman enerxía mentras non os esteas utilizando. Agora é o teu momento de decidir se queres axudar a salvar o planeta ou non facer nada.